Pesca comprará un dron de 5,5 millóns de euros para vixiar os pescadores en augas españolas. O sector oponse a esta medida, xa que os profesionais séntense perseguidos e afirma que se lles trata como a furtivos. Recentemente, o Ministerio de Pesca anunciou que se incorporará á vixilancia dos caladoiros nacionais un dron que suporá un investimento de 5,5 millóns de euros. Con este dispositivo, o departamento dirixido por Luís Planas ratifica a súa aposta polo control da frota pesqueira con aeronaves non tripuladas, unha medida que non é ben recibida polos profesionais. Xa levamos uns cuantos anos que aquí na nosa zona, principalmente en Vigo, non? Os de EFCA pois xa levan traballando con dron para, bueno, según eles, para luchar contra o furtivismo e contra a pesca ilegal, pero, bueno, depois a parte tamén xa estamos en moitas cofradías, si é certo que xa están metendo tamén un sistema co dron para luchar contra o furtivismo, contra os furtivos, non? Que están polas playas e nas rochas onde non se podemos acceder e non se pode ver. Bueno, o problema que temos é que a EFCA ahora mismo acaba de meter un dron impresionante que parece que xa, bueno, que xa todos os mariñeiros e o sector da pesca que xa somos uns furtivos, somos ilegales, non? E iso debíanse de mirar un pouquiño máis para que facer outras cousas máis beneficiosas e non estar perseguindo ao sector da pesca, non? Apunta que a pesar de todos os pasos que deben dar os armadores e os patróns para poder sair ao mar, se sigue sospeitando dos profesionais, tratándoos como furtivos. O que che din é que queren luchar contra a pesca ilegal, pero, bueno, parece que xa estamos pasando uns límites de que todos xa temos que estar vigilados noite e día, non? Volvemos a repetilo, xa non solamente era con isto, senón era o tema do regulamento do control, cando poñíamos a meter as cámaras a bordo, e, bueno, que o que chamábamos noso gran hermano, parece que agora se vai a ampliar xa a un nivel, xa todos os días, nas 24 horas do día, noite e día, por tierra, mar e aire, non? E parece que, bueno, que nós somos conscientes de que hai que luchar contra a pesca ilegal, pero, bueno, xa parece que é un pouquiño demasiado, non? Xa que afirma que con esta medida sinálase os pescadores como culpables de realizar unha actividade ilegal antes incluso de sair do porto. Non sabe nin como xa as medidas que temos que tomar, as cousas que temos que facer, cubrir diarios e todo o que hai que facer, que xa van de por encima, xa non se fían de nada e xa temos o dron encima da cabeza todos os días, non? Unha razón máis que se suma á lista de contras que ven as persoas mozas e que lles bota para atrás na súa idea de dedicarse a este oficio. Hai moitos factores, non? Hoxe en día o que é a pesca pois está atravesando uns malos momentos, tanto a pesca como o marisqueo, atravesando uns malos momentos, pero, bueno, ainda se lle poñemos máis rodas no camiño, ainda ao sector moito máis burocracia, pois moito peor vai a ser, non? Costa moito máis traballo porque, bueno, hoxe en día todos son problemas, xa non hai moita pesca, moito marisqueo, e ainda por encima, se tes tanta burocracia, se tes tanta persecución encima, pois iso xa é outra puntilla que nos faltaba, non? Sostén que é preciso loitar contra a pesca ilegal, pero sen poñer tanto foco nos profesionais que se gañan a vida honradamente no mar.